Hola mis divas, desculpade que non este así no meu chollo así habitual, como se lle importara a alguén. Mais hoxe é unha ocasión moi especial porque teño que cumplir a miña promesa con Deus. Non sabedes como as Flores Mariae que fixeron un grupo de música porque prometeron á Virxe? Pois eu é o mesmo. Prometinlle a algunha deidade que iba a facer un vídeo reaccionando á choia de Gadis todos os anos ata que morra, é así. Está unha fórmula repetida, yes. Juan Vergara, o do podcast de Fora de Mapa, queixese de que non lle poño ímpetu e ansia, yes. Con razón, yes. Mas este ano vou intentar poñerlle remedio, así que vou estar reaccionando a esta cousa de Guadis, de Guadito, Guadis. Queredes unha camisola que poña Guadis? Que me esforcei moitísimo en facer este logotipo, está xulo, verdad? Pero demandaránme, xente que sepa de cousas legais, demandaránme por facer un merch con esta cousa? Non sei, non creo, non? Bon, vou mirar a cousa, vale? Let's go! Buah, moi emotivo. É verdad, porque andaban co robó este ano pasado. Ai, Dios mío. Cebolo, como lle chamaban? Bueno. Porque o neno dixo este, como o rapaz este de bueno, porque yo soy moi guapo. Literal, así. Non sei que morriña por volver a Galicia, muxa quemada, ok. Claro, é que eu flipo, en plan, porque claro, moito do que vemos, sobre todo cando vimos a facer turismo a outros sitios, é só todo prefabricado. Ves, é unha arquitectura típica. Obviamente é un edificio restaurado para que se adecue a unhas trazas arquitectónicas que, en teoría, son as tradicionais dese sitio. Pero é un couso que restauraron pois hai 5 anos para que se sea así e para que vaya un turista. Ou o mismo cos pratos típicos. É así, moito disso son unha invención contemporánea para crear unha cultura manufacturada sobre o que se supón que é esa cousa, non? Pois o mismo fan estes señores. Aquí ninguén na súa puta vida probar unha queimada, pero venga queimada, va pan conde, jazz diva. Xibolón, teño un ataque de gorrilla, quero volver a Galicia. A mí también me encantaría ir a Galicia, pero el algoritmo no me deja. Las cookies me siguen a todas partes. No puedo escapar. ¿Por qué mitad do anuncio está en español? Para hacer como la contraposición e así, é o señor este galleguito que fala máis ajastrapado. Xurche, é que non canto vale. Bueno, claro, sabes o que pasa? É que se collen a xente que fale realmente gallego, a xente así gallegueirita, eu acho que lle parecería, pois eso, en plan un pouco desalleo, non? Porque están acostumbrados a que se habla gallego, o sea, unha persona que habla español e que se ponga a hablar así un poquito gallego. Se escoitan así a gente que fala galego de verdade, entón usan a este señor que habla así un pouco... Bueno, malo, será máis ou menos, máis ou menos hablar gallego. Claro, porque queren coller así como unha cousa así de unha cultura contemporánea, dunha cousa dunha cookie, dun antivirus e así. Como era? Como é? É que algo sí que vi, min algo do algoritmo. No, do algoritmo, sí. Sí, algo de algoritmo, en plan que colle así como cousa así moi tal, non sabes? Porque a xente que estuda publi, como a min, en plan, como obviamente os estudos en sí, pois non son así nada do outro mundo, non aprendes nada que che cambie a vida, nin és realmente experto en absolutamente nada cando sabes dunha carreira e tal, pois que falle falta usar moitas palabras en inglés e moitas cousas así para intentar facerse en plan como os cultos, cando realmente ti cando sabes inglés ves que é unha lingua, unha cultura como outra calquera, que hai xente subnormal, hai cultura de mierda, hai de todo o que hai en inglés, hai non en todas as outras linguas, non? Pero claro, esa xente que ten un coñecemento como limitado do inglés, usa en plan o inglés como para decir, hello, script, copy, art, non sei que, non sei canto, como en plan, girl, stop the bullshit, porque eu marcho, Dios mío, non hai puto cousa máis de gallegueirito que o de marcho que teño que marchar. En plan, disto de que está falando toda a súa puta vida en español, pero di marcho que teño que marchar. Que a ver, que ao final é un pouco como intentan en plan incluir, o sea, obviamente teñen como
inculcado de algún xeito ou incultado ou self-inculcado, non? Ese sentimento de culpa por ser tan españolitos, chimo, non sei que, e de vez en cando intentan incorporar como fórmulas así en gallego como para decir, bueno, hablo un poquito, non a muxo, para non molestar a ninguén, porque obviamente é un incordio para a xente hablar gallego, pero digo unha cosa así en gallego de vez en cuando, marcho que teño que marchar. Ah, que va a Galicia. Claro, obviamente, claro, é que isto falo moito, porque nós autopercibímonos como unha minoría cultural, aínda que obviamente sexamos, o sea, a cultura gallega sexa como unha cousa que podes experimentar de xeito moi hexemónico, non? Pero obviamente, como estamos acostumbados a ver sempre en plan medios de Estados Unidos, do UK e así, do Reino Unido e tal, obviamente o centro cultural e o centro da normalidade cultural está posto neses sitios, na cultura anglosaxona, nós percibímonos a nós mesmos como unha minoría cultural. Entón, obviamente, non é o digo chiño, como me chaman, o robó o caralludiño, claro, está en New York e tiene morriña de ir a Galicia, pero bueno, de vacaciones de vez en cuando, tampouco no desarrollar un proxecto de vida ali, porque a ver quen quere vivir en Galicia, pero para ir así de vacaciones un pouco onde me dá unha morriña está bien. Ceboliño, sabía que volvería. Ah, Ceboliño. Como Galicia, aquí facemos nada. Sabía que non hai nada como Galicia. Well, a ver, realmente hai moitos sitios como Galicia. É certo que hai sitios moitísimo máis merda que Galicia, non quitando aparte sitios onde haba conflitos bélicos e tal e iso, pero bueno, non hai nada como Galicia. Well, hai moitos sitios como Galicia. Obviamente hai moitos sitios moito máis merda que Galiza, pero bueno. Y a volverse, aquí tedes somos fritos ata no mar. Aí falaches. Sibol, escapé. Ovos fritos hasta no mar. Aí falaches o que? Esto está muy animado. ¿Esa música? Anda, los quesos ahumados de los que me hablaste. A ver, espero que o punto da historia sexe que ao final acaba falando gallego, non? A ver. Coruso, aquí que hay en Gadis. ¿Dónde estás? En Galicia. Mándame ubicación. Dios, o Ceboliño é un acosador violencio machisto e cibernético. Nenas e nenos tamén. Que a vosa parella vos obrigue a que lle compartades a xeolocalización para saber onde estades é violencia de xénero xeralmente, pero bueno, violencia en xeral. Non tedes por que compartir a vosa ubicación co móvil. Non o fajades como o acosador do Ceboliño, porque eso é acoso e violencia, sinto moito. Pero sorprendido de que xente que estuda publi, que sepa destas cousas de Galiza, porque claro, non sei, bueno, supoño que moita xente non saberá, mas a rexión sur de Polonia e parte de Ucrania, e así, bueno, por aí é un pouco difusa a rexión, e así, chamase Galicia tamén. E de feito, cando vivía en Alemanha, en plan, me preguntaban, onde está, non sei que, decía, de Galicia, tal, non sei que, e dime, pero de Galicia en Polonia ou en España? Eu, no, de Galicia no noroeste da Península Ibérica. Girl, am Nordwest der Iberische Halbinsel. Halbinsel. Sabedes que península en alemán dice Halbinsel, media illa? Moi práctico todo, moi alemán, verdad? Pois a Galicia, Polonia. Vai a nécora teu amigo Cebolón. El algoritmo me engañó. Cebalón, pasa por aquí, que andas para poder... El algoritmo me engañó. Pero what the fuck? Que, en plan, están intentando comprar o relato aos viejos, bueno, e non tan viejos negacionistas de todo é malo, é todo unha conspiración, e tamén o algoritmo tamén é malo, non? Enjanoume o algoritmo, pero como che vai... Non ten sentido, pero bueno, a ver, esta xente tampouco ni podo pedir máis. Eso onde é? Malpica? Que é esa cousa dunha península rara? A ver, o Ceboliño que fala español vai empezar a aprender gallego? No, eso es extremista. Cada uno que hable lo que quiera. Vale, mucho plano. No me extraña que quisieras volver. Es que no hay nada como Galicia. Pero con todo lo bonito que es esto, ¿cómo hay tanta gente pegada al móvil? Aquí hay más pantallas y más algoritmos. Ay, Dios mío, de verdad.
De verdad. Pero que é isto? Tío, ai, Dios mío, en plan, tanta gente pegada... Girl, non vou estar mirando unha puta posta de eso, non vou estar mirando para o mar e para un puto orcolito 24/7. Ou seja, obviamente hai cousas moito máis entretidas na pantalla do móvil que un puto orcalito e un puto cacho de marcho e de putos pellets. Girl. ¿De qué pensaba? Pois eu vou vos salvar. Agora os galegos sodes a miña xente. Vamos, é que un puto asaboliño deses destrue o meu puto móvil cun puto rayo láser, vamos, meteulle unha patada que volve a ir puto New York de onde non volveu, de onde non debeu sair nunca, que por certo, vaya puto analfabeto que vive en New York e non sabe nin unha palabra dun English. Pero esta xente que pensa que realmente que van a ir a New York falando español, porque haba non sei cantos mexicanos e non sei cantos puertorriqueños que ningún fala español, porque obviamente se son segundo ou terceira xeración e non falen ninguna palabra de español. Eso. Cambiar o algoritmo por algo de ritmo. Pero... Que vai nunha mula? Que hostia é eso? E tranquilo. Ai, Dios. Aquí hai pantallinas, pero a xente segue mirando os ollos da xente. Quen está cantando nesta co? Quen é isto? Terrible. Bueno, a ver, tamén hai que dicir que realmente facer un anuncio este de guaditos é complicado, porque realmente, ou seja, tens que chegar a moitísimas partes de demografía, obviamente cunha mensaxe que conte algo, pero que sexa o suficientemente simple e xeralista como para chegar, pois iso, en teoría, como a toda a nación galleguita, ¿no? Bueno, toda a nación galega, no. A xente españolita gallega. En plan, para que decir, sí, regionalismo gallego, ya estiva. Mas, non está, a ver, non sei. En plan, dá noxo, sí, o sea, en plan, porque fixo xente que estudou Publi, pues bueno, dan pa o que dan, ou seja, en plan, deste creative, coworking, non sei que, non sei canto. Stop the bullshit. Veredicto final. Duro, eu penso que é dos peores dos últimos anos, E aparte que o outro que falaba español non parou de falar español en todo. En plan, xe son moi bilingüismo harmónico, e non só están falando así jastrapo gallegueiro, que tamén están falando español de verdade, En plan, wow, xe chegaron aí eses límites de bilingüismo harmónico de ter literalmente a metade do anuncio en español, así, jazz, non esperaba menos dunha panda de analfabetos monolingües que estudaron Publi. Jazz divas. Pois xa está, non? Chega ben. Bueno, eso, desculpade o emplazamento non ortodoxo, así, agardo que desfrutarades moito desta cousa de guaditos. Teño un merch novo das camisetas de Falas Castelán como quería Franco. Fixen un pedido novo. Se queredes algunha, collede antes de que se me acaben, e despois tiñe que tardar 2 meses en mandarvos unha puta mierda camiseta. Moitos sobres polo vosso apoio, é así incondicional durante todos estes anos, é así, por considerarme... Mima, sabedes que? En plan, cumplín 30 anos o mes pasado, que me doi todo. Que ando hiper viejo, en plan, 1, 2, 3, xa estou en terceira idade, ando viejo perdido, Xurche que me doi todo. Bueno, whatever. Abur, chao.